Bueno, estamos aquí para presentar a maqueta do Golf 6 TSI que fixemos no IES número 1 de Ordes e facer unha simulación de fallos da rede de can confort. A rede de can confort do Golf 1004 TSI que temos na maqueta caracterízase por un caudal teórico de 100 kbps de protocolo CAN-L, segundo a ISO 11519/2. Por fallos que lle provocaremos, faremos mediante esta caixa que temos aquí. Todos os componentes da rede CAN confort están conectados a un bus de datos, que é este. Un dos componentes é a interfaz de diagnóstico, que é o OBD, este de aquí. Outro dos componentes é o calculador de habitáculo, que ten 3 conectores. Por último, temos o calculador electrónico da columna de dirección, que é este que temos aquí. En probacións ou diagnoses, imos utilizar un osciloscopio Pico de 2 canales e un ordenador portátil. Bueno, o primeiro que temos que facer é comprobar a señal do can confort. Para iso imos utilizar o osciloscopio Pico de 2 canales. Cada canal consta de 2 pinzas, unhas vermellas e outras negras. Para iso iremos conectando as pinzas negras. E conectaremos unha pinza de cocodrilo. E despois a masa. Agora quedan dúas vermellas, unha para o canal 1 e outra para o canal 2, que lle conectaremos 2 puntas de pruebas. O seguinte paso a realizar será conectar unha das puntas a can high e outra a can low. Unha vez conectadas, poderemos observar a señal na pantalla do ordenador. Bueno, vamoslle dar a pause para ensinarvos o canal A, que representa a línea azul, é a can high, que vai de tensións de 0 a 4 voltios. E o canal B é a liña vermella e é o can low, e vai entre 5 e 1 voltios. Esta que estades vendo é a forma correcta da onda. Un dos fallos máis habituais en can confort é que se produce un cortocircuito entre can high e can low, o que significa que estas dúas liñas se unen. Para simular este fallo, accionaremos este interruptor. Vamos a ir accionando o botón para ver como varían as liñas. Aquí vemos como se solapan as dúas liñas. Outro dos fallos que podemos encontrar é a can low ao positivo. E ímoslo simular con este botón. Vemos como can high describe a súa curva normal, mentras que can low é unha liña continua. Outro dos fallos que hai é can high positivo, e vamos simular con este interruptor.
A continuación vamos a ver outro dos fallos, cambio da masa, que o vamos a simular con este botón de aquí. Can H describe su curva normal. Outro dos fallos que vamos representar é can J a masa, e vamos representar mediante este interruptor. Outro dos fallos que podemos atopar é o can low cortado. Para simular isto, imos usar este interruptor. Agora provocaremos o fallo intermitentemente. Nesta pantalla podemos observar que o can high describe a súa línea normal e o can low ten unha línea continua. Outro dos fallos posibles é can high cortado, que vimos representar con este interruptor.